Entre o 2021 e o 2024, a Xunta de Galicia realizou case 2.700 traballos de rehabilitación e mellora de centros educativos na comunidade. Foi no marco do seu plan de nova arquitectura pedagóxica. Cumprimos este plan que era moi ambicioso, que non tiña precedentes a toda agora e que, sen dúbida, é moi importante na modernización dos centros educativos. Segundo o Goberno Autonómico, 98% das actuacións previstas están rematadas en execución ou licitadas por un importe que supera os 229 millóns de euros. En canto ao 2% restante xa están comprometidas, polo que a súa execución está próxima. Neste caso, o orzamento inicial é de 49 millóns de euros. Hai que ter en conta que o parque inmobiliario en la Consellería de Educación está en torno aos 1.600 edificios, cunha idade media aproximadamente de 50 anos, e sempre é necesario estar facendo constantemente obras de millora, de ampliación, de reformas, para ter as mellores condicións posibles. Entre as actuacións destaca a realizada no Instituto Valle Inclán de Pontevedra, unha rehabilitación integral dun edificio senlleiro que contou cun orzamento de case 5 millóns de euros. Tamén as ampliacións do Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza, con 2,8 millóns de euros, a ampliación do Instituto Aquis Celenis en Caldas, con 5,4 millóns, ou a do Centro Integrado de FP Fonte Carmoa en Vila García, cun orzamento de 3,7 millóns de euros. Seguimos traballando para facer dos centros educativos públicos en Galicia espazos confortables, accesibles e axeitados ás novas políticas educativas que estamos poñendo en marcha. En total, na provincia da Coruña realizáronse 988 actuacións por un importe de case 77,4 millóns de euros. Na de Pontevedra foron 613 por máis de 77,9 millóns de euros. Ademais das grandes intervencións, o plan contemplou actuacións como o cambio de cubertas, fiestras e iluminación, a instalación de placas fotovoltaicas ou tarefas de pintado, reformas de aseos ou mellora da accesibilidade.